Benvidos, como cada xoves, a Orixe e Calidade, un programa no que hoxe veremos as primeiras recomendacións de tratamentos fronte á escoriose. Tamén coñeceremos en que consiste a labor certificadora do Consello Regulador e farémonos eco da recepción por parte da adega Zárate do Premio Magnum á mellor adega galega ou a visita do director de Wine and Spirits ao Consello Regulador da DO Rías Baixas. Comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos, cuando gana nuestro equipo, cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación pro control da iesca na viña. Azamin Yescolp, o único produto para utilizar en mestura cos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, cámbiao por Azamin Yescolp. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. O sol e as elevadas temperaturas das últimas semanas están a espertar as vides e a favorecer que cada vez se sean máis as xemas que van hinchando. Dende a Estación Fitopatolóxica do Areirón recomendan aos viticultores que estean especialmente atentos ao agromar das vides para comezar cos tratamentos contra a escoriose. Este é un dos temas que tratamos hoxe na nosa reportaxe de campo. Coa chegada da primavera as plantas comezan a espertar e o clima suave do que gozamos nos últimos días favoreceu que as xemas das vides comezaran a hinchar, co que a apertura das primeiras follas é inminente. Moi atentos a esta situación, os técnicos da Estación Fitopatolóxica do Areiro lanzaron estes días o primeiro aviso a viticultores para que estean alerta ante a posible afección ás cepas da primeira enfermidade da campaña, a escoriose. Si nos encontramos casos de viñas que están muy afectadas por escoriosis, que tienen problemas graves, a la final eso hace que las yemas tengamos una brotación muy irregular, que la brotación sea con muy bajo vigor, que incluso aborten algunas yemas una vez inician la brotación, y el momento idóneo para tratarlo principalmente es ahora. Os tratamentos recomendados para combater esta enfermidade de madeira son os fungicidas a base de materias activas como mancozeb. Una materia activa, digamos, muy estándar, pero de la que tampoco debemos abusar, pero que quizás ya tenemos armas durante el año para que esa materia activa vayamos abandonándola y dejarla únicamente para los momentos más claves. Es el mancozeb, que es bastante efectiva con la escoriosis, y luego también hay otra gama de productos nuevos que hay que ir constatando
su efectividad con el tema de la escoriosis, y sí es importante que la tratemos, sobre todo aquellos que vean que cada año se están encontrando con más fallos en yemas, con plantas que, aunque tengan un calibre bueno, pues ven que el vigor de ellas no es el que uno esperaría. Pues eso sí que hay que verlo bien, se identifica muy fácilmente en la base del pámpano muy rápido todos los daños por escoriosis, y yo creo que es importante que la gente no se abandone, porque los problemas de madera en la viña cada vez están cobrando más importancia y cada vez están poniendo más en cuestión incluso la rentabilidad de la propia finca. O momento axeitado para aplicalo será cando xa se rexistren uns brotes de entre 1 centímetro e centímetro e medio. O número de aplicacións dependerá do grao de incidencia da escoriose na parcela. O habitual é que con 1 ou 2 aplicacións sexa suficiente. El momento idóneo, no tiene por qué ser ahora, porque depende un poco del momento en el que se encuentre la viña. El momento idóneo es un momento fenológico. El estadio fenológico tiene que ser el estadio que llamamos el estadio D, es cuando ya tenemos una brotación pues de 1 centímetro y pico. A partir de ahí, que normalmente no se dan por igual en toda la parcela, pero a partir de ahí sí que ya podemos estar pensando en el tratamiento. En las parcelas en las que hacemos un tratamiento preventivo, que no hay gran problema de escoriosis, podría ser suficiente con un tratamiento, pero en las parcelas que haya más incidencia de la escoriosis es importante que se hagan hasta 2 tratamientos, para que cojamos en el momento más sensible del pámpano que va a salir, cojamos al viñedo, a lo que es el cultivo, bien protegido. Outra das tarefas nas que están inmersos os viticultores arestoras son os abonados. En Pazo de Rubiáns incorporan a meirande parte dos aportes nutricionais a través do sistema de rego, garantindo así unha achega progresiva e en función das necesidades da propia planta. É o que se coñece como fertirrigación. Nosotros lo que intentamos siempre es optimizar al máximo los aportes que hacemos. En el caso del Pazo de Rubiáns nosotros tenemos una instalación de fertirrigación, con lo cual parte importante de las unidades fertilizantes las vamos a añadir siempre por agua, y el tema de los trabajos de abonados en cobertera los dejamos únicamente para lo que es las correcciones sobre todo de pH, con el aporte de carbonato cálcico, bien sea con magnesio o sin magnesio, dependiendo un poco del año y de lo que persigamos. Guillermo Hermo asegura que instalar un sistema de fertirrigación é unha opción moi aconsellable, sobre todo no caso de novas plantacións, xa que o investimento na montaxe da infraestructura amortizarase nuns 4 anos, podendo a partir de aí optimizar os gastos en abonos e aportes minerais. Una planta al principio de campaña tiene unas necesidades de elementos que no es los mismos que pueda tener a lo largo del verano o incluso en la época de maduración. Los aportes de nitrógeno pueden ser muy importantes en este momento, tiene otros momentos también clave, pero luego también hay otros elementos como puede ser el fósforo y el potasio. Nosotros lo que podemos hacer con la fertirrigación es que estamos aportando las unidades fertilizantes a lo largo de todo el año, comenzando siempre ya en el mes de abril, cuando ya la planta, o incluso a veces en marzo, si las condiciones climáticas que tenemos se consolidan, y luego las vamos dosificando a lo largo de toda la campaña. De esa manera, todo el abono que vamos a tener aportado va a estar a disposición de la planta, optimizamos ese abono, no tenemos que tener una cantidad de abono que vamos a tener que echar a mayores pensando en lo que se nos vaya a lavar, y el hecho de que vaya disuelto en agua pues hace que en épocas de sequía, como por ejemplo pasó en el año 2013 durante todo el verano, estamos aportándole agua con abono. Y que cualquier abono que pudiéramos aportar, si el suelo está muy seco, la transformación de ese abono para que esté asimilable por la planta, al carecer de agua, va a ser mucho más lento. A marxe destes consellos de abonado, apuntar que a estación fitopatolóxica do Areiro tamén detectou que as primeiras oosporas do fungo que provoca o mildiu xa acadaron a súa maduración. Isto indica que o ciclo da enfermidade comezou, aínda que non será preciso actuar contra ela ata que a planta acade un maior grao de desenvolvemento e se dean as condicións meteorolóxicas precisas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual.
Continuamos en Orixe e Calidade coñecendo máis de preto cal é a labor que realiza o Consello Regulador da Denominación de Orixe en Rías Baixas. En esta edición centrámonos no seu papel como órgano certificador. Ricardo Rivas, subdirector xeral de Industrias e Calidade Agroalimentaria, explícanos en que consiste. A certificación de produto é o proceso mediante o cal unha entidade cualificadora comproba que ese artigo ou alimento se está elaborando conforme á legislación de aplicación. Ese exame pode corresponder a organismos independentes ou a administración pública. No caso das denominacións de orixe vinícolas galegas, esa labor certificadora corresponde aos consellos reguladores. Un traballo que levan décadas realizando conforme a normativas de ámbito nacional, pero que agora deben aclimatar a ditada pola Unión Europea. Cambio no que están a traballar e que comporta unha adaptación e esforzo por parte de viticultores e adegueiros. A certificación de produto agora faise conforme a unhas normas europeas, porque as denominacións de orixe nosas xa non son só galegas ou españolas, sino que despois da aprobación da última OCM vitivinícola, as denominacións de orixe son de rango europeo, están inscritas nun rexistro europeo e, polo tanto, teñen que, digamos, facerse a certificación da calidade deses produtos conforme a esas normas europeas. En ese proceso en o que está inmerso actualmente o Consello Regulador, de adaptar aos seus procesos de certificación estas exixencias, non? Para a cual ten que acreditarse ante a Entidade Nacional de Acreditación, ENAC. Ese, digamos, que o proceso no que hoxe está o Consello Regulador Rías Baixas, que esperamos que culmine durante este ano, porque sería un gran paso para a denominación de orixe. Proceso novidoso tanto para o sector como para a propia administración. Ricardo Rivas recoñece que dende a Xunta tamén están a aprender sobre a marcha, xa que normalmente os procesos de certificación corren a cargo de entidades privadas, independentes, a pesar de que eles se responsabilizan do procedimento en indicacións xeográficas protegidas ou denominacións con pouca infraestructura de xestión. Sí que estamos intentando axudar onde podemos, estamos incluso potenciando algunha línea de axuda para financiar os gastos relacionados co proceso de acreditación, pero son procesos novedosos tamén para nós. Entonces, a certificación, tal e como se está levando ahora, se leva máis ao ámbito privado e non ao público. A acreditación nesta norma europea, que é a norma internacional, era europea, pero agora xa pasou a ser unha norma internacional, unha ISO, a 17065, é unha norma que se aplica a certificación de produto con denominación de orixe, pero tamén a certificación de outro tipo de produtos, é dicir, que é unha norma non só para o sector público. A adaptación a esa nova normativa europea supón un cambio no sistema de funcionamento do sector, cambio que implica sistematizar os procesos, maior disciplina no traballo e levar conta de xeito detallado de todos os pasos que se seguen no procedimento de elaboración. É dicir, non só ser rigorosos na produción, senón demostralo. Aquí o que se trata no que é a certificación que fai o Consello Regulador das adegas é que, ademais de facelo ben, demostren que o están facendo ben. É dicir, a veces é unha cuestión máis de cambiar o sistema de funcionamento para que as empresas certificadas, as adegas, deixen constancia de cada un dos procesos que realizan para que queden probas de que están facendo as cousas conforme marca a norma. Pero no día a día, como afectará esa adaptación ao adegueiro ou ao viticultor? Eso supón, pois, a veces un pouco máis de papeleo, burocracia, de sistematización dos procesos, de, bueno, digamos, de disciplina no traballo, que ao principio seguramente a todos nos costa máis, pero na experiencia que temos, porque en Galicia xa hai algún consello regulador que andivo este camiño e xa está acreditado, como pode ser o da agricultura ecolóxica, ou ternera galega, ou pataca de Galicia. Si se fala despois do proceso con eles, a conclusión é que hai unha mellora clara no funcionamento do Consello Regulador e das empresas, porque, aínda que en principio poda costar adaptarse a esa disciplina, despois tamén é máis, digamos, reconoce mellor o que fai cando fai sempre de acordo cun protocolo. Dentro da empresa todo o mundo sabe mellor o que ten que facer, a quen lle corresponde facer, quen é o responsable de esa
desa fase, dese proceso, e digamos que a medio plazo é algo positivo, e que as propias empresas e os consellos reguladores seguro que o acabarán valorando como algo positivo, aínda que no principio pois parece que é costoso. Se os trazos que definen unha denominación de orixe vinícola son o uso de variedades d'uva autóctonas, o terreo no que se cultivan e o clima. Este proceso de certificación implica deixar constancia de que os froitos cos que se elabora o viño de Rías Baixas se cultivaron nas subzonas da DO. E para iso é vital o rexistro das parcelas, trámite que corresponde ao viticultor, así como comunicar ao Consello Regulador calquera cambio ou ampliación destes viñedos, e que todos eses datos se incluirán nun rexistro a nivel europeo. Bueno, pois o exemplo, é dicir, eu son adegueiro en Rías Baixas e teño que, porque me pon a normativa, teño que comprar uva das Rías Baixas, non podo comprarla fora. Normalmente o que farás é que ven unha persona que é un viticultor que o coñeces e descarga ali as uvas. Das por feito que ese viticultor é un inscrito e que as uvas son de ali. Pois ao mellor o que se trata é de que haxa un apunte no libro de entradas da bodega desa entrega, de cantos kilos son de que viticultor, comprobar antes de que se produzca a descarga de que ese viticultor é un viticultor inscrito, ou se fago un trasfego de un depósito a outro, pois a mellor teño que apuntar ese día que se fixo, cantos litros, de que depósitos tendrán que estar numerados. É dicir, hai cousas que é simplemente cuestión de organizarse. É dicir, non é o que se está pedindo non é algo que cambie sustancialmente a forma de traballar das adegas, senón que sistematicen o seu funcionamento e que deixen probas documentais de todo o que están facendo, para que, cando o Consello Regulador vaya a facer unha auditoría, é dicir, a comprobar que está producindo viño conforme a norma, haxa probas de que eso é efectivamente así. E cal é a finalidade de adaptarse a esas normas e cumprir todas as exixencias? Obter un aval de garantía de cara ao consumidor, que Rías Baixas manteña unha imaxe de calidade excelente para as súas elaboracións que a fará máis competitiva e abrirá as portas en mercados cada vez máis exixentes e de maior capacidade adquisitiva, redondando ao fin nun aumento do valor dos seus viños e en maiores beneficios para o sector. Cada Consello Regulador ten as súas normas que co proceso de acreditación digamos que están documentando mellor, é dicir, cada unha ampliación, seguro que o Consello Regulador ten un impreso a disposición dos viticultores para que cada vez que se produce esa circunstancia o viticultor comunique conforme ao formato que teñan aprobado ese cambio e esa inscripción se anotará no Consello Regulador. E, efectivamente, como decía, a denominación de orixe Rías Baixas antes era unha denominación de orixe española, agora é unha denominación de orixe que está inscrita no Rexistro Europeo de Denominacións de Orixe, pero eso ten moitas ventaxas, evidentemente, a nivel de comercialización internacional, ten, digamos, que o amparo de todo o que é a Unión Europea, pero tamén ten como contrapartida que estamos sometidos ás auditorías e ás inspeccións que nos fagan desde a Comisión Europea, é dicir, en calquera momento pode vir unha inspección da Unión Europea a comprobar que o viño que leva a certificación da DO Rías Baixas está controlado conforme as normas que rixen para estes produtos. Por eso temos que ser moi rigorosos agora mesmo coa aplicación desta normativa, porque digamos que estamos xa xogando en un ámbito superior ao que viñamos facendo hasta hai uns anos. Ricardo Rivas incide en que este esforzo adicional que teñen que realizar agora viticultores e adegueiros acabará traendo só beneficios para o sector. A acreditación é un proceso complicado para o Consello Regulador, pero que deriva tamén en que hai, digamos, maiores exigencias en cuanto á documentación, quizás, a ser máis sistemáticos. Tampouco é o viño ten que facerse como se facía antes, é dicir, que na elaboración nadie ten que cambiar. Un procedemento no que Rías Baixas vai á cabeza entre as 5 DOs vinícolas galegas e que podería concluir dentro deste mesmo ano. Os 5 están en distinto punto do estado de tramitación
que xa vamos con retraso, xa tiñamos que ter conseguida a acreditación, pero bueno, é complicado, é un proceso, é cambiar moito o sistema de funcionamento. Todos están en distinto momento, o que vai máis avanzado é Rías Baixas, e, bueno, se todo vai ben, esperamos que durante este ano, primeiro seguramente Rías Baixas, pero detrás del os demais consellos reguladores vayan conseguindo a acreditación de ENAC. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Continuamos en Orixe e Calidade coñecendo máis de preto cal é a labor que realiza o Consello Regulador da Denominación de Orixe en Rías Baixas. En esta edición centrámonos no seu papel como órgano certificador. Ricardo Rivas, subdirector xeral de Industrias e Calidade Agroalimentaria, explícanos en que consiste. A Federación Española do Viño vén de rebelarse contra a proposta contemplada no informe da Comisión de Expertos para a Reforma do Sistema Tributario Español, na que se apunta a posibilidade de establecer un imposto de tipo reducido que grave o viño. Dende a FEB argumentan que a xustificación dada polo informe que se fai para corrixir os efectos negativos que ten o consumo de bebidas alcohólicas non ten razón de ser no caso do viño, xa que actualmente, sen imposto, cada vez é menos a xente que consume viño no noso país. Alegan tamén que o recadado con ese imposto non se vai destinar a paliar o custe social que podería ocasionar o consumo, mentres que dende a Federación si están a traballar, din, en campañas europeas como Wine in Moderation, para paliar os danos sociais causados polo abuso do alcohol e fomentar un consumo responsable. A adega cambadesa Zárate recibiu esta semana o premio Magnum á mellor adega galega. O galardón recoñece a longa traxectoria da elaboradora que remonta as súas orixes ao século XVIII e que está históricamente ligada ao impulso da variedade albariño e á festa que cada verán a enxalza en Cambados. O director da prestixiosa revista estadounidense Wine and Spirits visitou o mércores o Consello Regulador da DO Rías Baixas para catar os viños da denominación que participan na campaña USA e coñecer in situ a súa viticultura. Joshua Green destacou dos Rías Baixas a súa frescura, suavidade, cremosidade e facilidade para bebelos, unhas cualidades que, segundo o profesional, casan perfectamente cos gustos do consumidor estadounidense. Durante a cata, Green puido saborar elaboracións da colleita do 2013 que cualificou como moi boa e salientou que os Rías Baixas están posicionados en Estados Unidos como os mellores brancos españois. A Ruta do Viño Rías Baixas comezou esta semana coa xornada de Viños coa Ruta, unha serie de encontros nos que se pretende analizar as debilidades e fortalezas do sector enoturístico e responder ás inquedanzas dos asociados. No foro interviron o presidente da Ruta, Juan Gil, e o do Clúster de Turismo de Galicia, Francisco González. Este último alabou a aposta da Ruta por diferenciarse a través da calidade, pero insistiu na necesidade de traballar na especialización e na creación de paquetes turísticos a medidas para o público obxectivo ao que se queren dirixir. Martín Kodaks convoca un concurso de deseño gráfico ou fotográfico inspirado na súa botella de albariño homónimo. Trátase de elaborar unha proposta visual coa botella como protagonista que transmita o concepto de frescor do viño. Cada participante poderá presentar ata 3 composicións e o gañador levará un premio de 600 euros. O prazo para participar pecha o 28 de marzo e a candidatura vencedora desvelarase o luns 31 de marzo a través da páxina de Facebook da adega. Un xurado composto por 6 membros da firma será o encargado de decidir o gañador. A semana deixounos outras novas de interese. Repasamos algunhas delas na sección das breves.
¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. Para máis información, diríxese aos nosos distribuidores ou ao seu proveedor habitual. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín! A modo! A miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.